imos estudiar como se calcula a concentración dunha disolución. A concentración dunha disolución nos mide a relación que hai entre a cantidade de soluto e a cantidade de disolvente, e pode medirse de varias maneiras. A cantidade de soluto pode variar, polo tanto, se queremos ter disolucións iguais, temos que engadir sempre a mesma cantidade de soluto á mesma cantidade de disolvente. Por exemplo, non é o mesmo un zumo de frutas que teña o 5% de zumo natural que un zumo de frutas que teña un 50% de zumo natural. Unha das maneiras de calcular a concentración dunha disolución é a porcentaxe en masa. A porcentaxe en masa, ou tanto por cento en masa, se calcula dividindo a masa do soluto entre a masa da disolución e multiplicando por 100. Temos que ter cuidado porque a masa da disolución é a suma da masa do soluto e a masa do disolvente. No exercicio resolto do libro nos preguntan que cantidade de soluto queremos obter si temos que engadir si queremos que o porcentaxe en masa sea dun 0,9%. Entón, colocamos a ecuación e despexamos. Este 2000 que está dividindo pasa multiplicando e este 100 que está multiplicando pasa por dividindo. E entón nos dá que necesitamos 18 gramos de sal. No exercicio 8 nos preguntan nos falan dunha disolución que se chama soro fisiolóxico oral, que é unha disolución salina que ten fins medicinais. Entón, se prepara disolvendo 2 gramos de cloruro de sodio e 10 gramos de glicosa en 500 gramos de auga, e nos piden que indiquemos o disolvente e os solutos. Bueno, pois o disolvente é a auga, e solutos temos dous, por un lado cloruro de sodio e por outro lado glicosa. Nos preguntan despois a porcentaxe en masa de cada soluto. No caso do cloruro de sodio, temos que poñer os 2 gramos deste soluto dividido entre a suma de todos os componentes da disolución, é dicir, 500 da auga máis 10 da glicosa máis 2 gramos do cloruro de sodio. Multiplicamos por 100 e iso nos dá un 0,39%. Facemos o mesmo coa glicosa, 10 gramos entre 512 por 100 e nos dá 1,95%. No apartado C nos preguntan si en 100 gramos de soro cal será a cantidade de cloruro de sodio. Bueno, pois facemos unha proporción. En 512 gramos de soro nos dá que hai 2 gramos de cloruro de sodio, pois en 100 haberá X e nos dá 0,39 gramos. E por último, no apartado D nos preguntan que cantidade de glicosa haberá se collemos 5 gramos de soro. Pois facemos outra proporción. En 100 gramos de soro sabemos que hai 1,95, en 5 gramos haberá, pois, X. E iso nos dá 0,097 gramos. Este tipo de exercicios é para calcular a concentración en masa dunha disolución.